Sintonía, dicen choleo. A qué momento histórico de Deporte Galego inclusive... A ver, ¿qué que este aquí no, hemos ido a un momento no. Sí, es un momento histórico momento porque histórico? creo que 1.800.000 reproducciones en TikTok. Es historia de Deporte Galego, por lo menos... Da lingua galegua en clave de portero. Un por millón, 800.000. Dos vídeos en, videos, en Dos vídeos en TikTok. O de canastra. E o de banco. De suplantes. Claro. Que todos tendemos a decir banquillo. No, no. La tradición de Castellano. no quiero decir nada porque. Eh, todos tendemos a decir canasta también. Pues esos dos, por ejemplo, alcanzaron. Por un millón oitocentas mil reproduccións en Qué TikTok, aparte do Instagram do Twitter e outros moitos vídeos dos que levamos feitos bueno, máis ben, dos que, es que levamos feitos, feitos os, os que compañeros do Digo Choeu <laughs> pois eh, están alcanzando cifras extraordinarias nas redes sociais, por tanto tamén forma parte da historia do deporte ¿vale? Entón, os convidamos a Esther Estevez a que viñera o en Choeu para falar do Digo Choeu tamén, un poquinho Hola Esther, que tal? Boas noites ben. Ben. Como estás? pois moi ben, moi contenta de estar por fin aquí con que estábamos aí facendo seus vídeos de deportes, pero aínda non, non coincidíramos. Sorprenderoche, a ti tamén o éxito dos vídeos de deportes? Moito, moito, pero eu supoño que é porque se xunta que a xente lle xe interesa os deportes e que tamén mm, hai falta de vocabulario ás veces para certas sí. palabras, certos, certos temas que non sabemos como se di correctamente en galego. Entón, pois pues, xuntas aí o interese polo galego e o interese polo deporte. Vais me, vai me tirar das orellas Chuchi e compañía, nosos queridas lingüistas, porque houve uh, uh, algúnas que De verdade que levo toda a vida e cindo mal. E levo moitísimos anos xa nadando oh. aquí desde 2001. Bueno, eu son sonado digo chue, e ben sabe todo o mundo que eu non falo eh, 100% normativos 24 horas do día. Así que vale, relaxa un poquíño a nosa a nosa culpa. relaxa un pouco a, a nosa culpa. Eh, pero si, sí, si sí que sorprenderon. Son moitísimas reproducións, ¿non? Moito, moito. A verdade é que, bueno, eh, eh dícese rápido, é eh, como, bueno, ao final como está nunha pantalla, a veces eu eh, non lle dou importancia, pero bueno, da Así un pouco de medo pensar que tanta que chegas a tanta xente Canto tempo levades, co digo choeu? Pois fixemos tres anos ou un de xaneiro. Tres anos, non? Sí. en tres anos isto ainda non, non comezou a paisada. esperemos que non comece nunca, non? <laughs> non, mami. Eu, eu eh, vou chorar moito día que acabo digo choeu, pero sabemos que ten que acabar como todo nesta vida. <laughs> pero, bueno, que... É que o digo choeu de hoxe xa non é o mismo que o de fai tres meses, por exemplo, en menos que, que o digo choeu do, dos comezos. Entón, eu creo que, bueno, a sorte que temos é que intentamos renovarnos, eh, por eso intentamos manternos eh, mm. ahí pero bueno, que acabará, por suposto Mira, e incluso, pois, pues, eh, facedes que nos este verán, foi unha idea de Toni, que eh, nos estábamos preparando o novo contraataque que estamos na nosa quinta temporada e dicíamos hai que buscar cousas, ampliamos unha hora máis o programa de 11 de a unha da noite e díxemos que podemos facer, e dixo Toni, por que non facemos unha versión do deporte, eu digo, choeu, que, que funciona tan ben, e díxemos, mira, como podemos meter, e díxemos, das historias e logo, misturamos con eles foi cousa todo de Toni, sí, sí. bueno, bueno bueno, dá pues, que todo eh, o, mérito. No, a verdade ver, é que foi unha idea tua. No, claro, bueno, si sí, a tamén... O dixe bueno, <laughs> <o digo risas> en Choe, unha creación tua. Bueno, o dixe en Choe, unha creación deles. Exactamente. <laughs> bueno, a mistura non está saindo mal, home. No, creo que mal. de momento está saindo moi ben. A parte dos, das cifras e eh, do que lle está gustando a xente, o que aprendemos, non? Mm. Porque hai erros, por exemplo, eu recordo sempre que foi unha das primeiras que fixemos a de capital que é unha das palabras sí. que case ninguén usamos usamos sí. ben o o feminino de de capitán esa é que non usa prácticamente ninguén ben e, esa era unha das palabras que ao principio tivo éxito e a de banquillo tamén sabía eu que era Sí, eh, dos termos que a xente utilizamos moi mal habitualmente. E curiosamente triunfaron moitos vídeos de baloncesto. Sí. Então por iso, mira, gracias a cortesía A Federación Galega de Baloncesto, cortesía tamén a marca que he visto a Federación Galega de Baloncesto sí, A Mura, a Mura eh, Toni Imos sortear entre os dos Porque hai moita xente, sabe ter que en TikTok ou en Instagram pregunta pola camiseta Donde se pode conseguir a camiseta? Non no, no preguntan por é nos Non, nin por vos, nin por nos, nada Eu creo que o, o tuvo tanto reproducios todo porque a xente lle flipou a camiseta hay que pois? decir... Pero tanta de fútbol como a de baloncesto Si, si, as dúas Hai que decir sí. que esta de básquet é moi chula bonito, e coín no mm. galego pola por camiseta parte de atrás eh, é chulísimo, su, eh, preciosa, é preciosa, sí Si sí. está moi Como a cámara nos enfoca cando falamos, temos que falar Ahí. un ratiño seguido. A ver, a ver a cámara agora, agora si, sí, a cámara sí que nos enfoca. Mira, codorsal 12, esta que íbamos a sortear, é unha M que sempre preguntan cando facemos un sorteo, que talla é? Pois pues mira, esta É unha M, ben bonita que A camisola de Galicia que imos sortear Entre os nosos seguidores Esta que, inda que non sexa para pra usar eh, É eh, simplemente para sí, tela na casa Merece, sí, pena merece, merece pena, a pena participar no sorteo sí, sorteos, sí. Merece a pena Ay, seguidores, seguidores de Twitter, como facemos? como que eras, tí, escolle ti agora Aquí sobre a Twitter, marcha meña. Twitter e Instagram Twitter, Twitter que e Instagram Venga, yo creo que Twitter e Instagram. Twitter ¿no? e Instagram. Sí, venga, pues de es que... dos Que nos sigan a dos. Exactamente. O 18 €. O digo y afirmación Federación de. Lo más que de que sí tenga un a un... Un, un amigo, a un amigo, sí, a un Eu amigo. Que o que lle yo... de... o que lle de... regalarían a Camisola, ainda que sabemos que non a van regalar. Bueno, que se van a quedar <laughs> con ela, pero bueno, hipotéticamente. No compartir un veces se un o... veces rubas, pois pues, regalarían. A ver, Esther, pero cal foi o vídeo que máis te gustou facer? Sí, os que fixemos aí o de lanzamento a canastra, que que estuvo... balón que estaba moi impactante, eh? a técnica. Sí, no bueno, baloncesto, fútbol, todo, Hay que mellorar todos. No, a verdade é que foi todos é moi divertido gravalos todos porque como casi todos son en exteriores, pois claro, para min é unha festa. así que é verdade que o de fútbol pasei bastante frío, porque ainda que facía sol, era xa casi inverno e facía moito frío. Entón igual vais a gusto estuve no de baloncesto, porque estábamos a cuberto, e foi gracioso que eu non encestara ninguna verdad Entón, pois... Pero ao final eh, estivo trucada a imaxe, porque ao final si sí que metes unha, non? Ao final si, sí, Sí. Pero, Pero é verdade, aquí... metina eu, metina ah, ah, eu, ah, vale, si, sí, si, sí, si. Como sí, sí, no. xeches, é gracioso que non meti ninguna, dices, no, a ver, no, no, a ver, a ver se nos a, a imaxe. Despois de 20 intentos, pois pues, foi. A ver, ti que es máis de baloncesto, máis de fútbol, máis de outro deporte? Eu, eu, a cuadra... audiencia contra ataque vai levar unha desilusión, <laughs> creo. Non, nah, a ver, eu de pequena eh, encantaba xogar eh, o fútbol, o baloncesto, eu, aparte, en, f, era unha pispireta, movía, me peguí pa lá, genial. Logo, chegou un momento no que dixen, bueno, f, estás mellor sentada, e eh, iso non é unha vida sana. Entón, agora, estou apuntada a un xignasio, e, eh, bueno, estou eh, retomando a vida saludable. A un xignasio, <laughs> bueno, xignasio está sí. ben. Non deporte. practico ningún deporte en concreto, non xogo fútbol, ningún baloncesto, nin nada, pero polo menos pois pues, eso móvome, é o claro. importante. É de Ourense, non? Son de Berín. De Berín. claro, se si preguntamos de por o Carnaval, se preguntamos por Carnaval, o mellor é de Berín. Pero, din... Depor, Celta, ni... Nada, nada, eu... Tire nada. Todos. Eu de todos, a tope, cos equipos galegos. A, a, to, a tope, cos equipos galegos, pois pues, sí. E agora, se que tiveses que facer outro vídeo, que che gustaría facer? Que nos tentamos buscar palabras, a ver. Falando de ximnasio, por exemplo, eu gustaba de facer unha que non sei como se dita ben, que é mancuerna. E a, e a, buscamos, e non a topamos. Que non Ves. teño nin idea. Pues no mira, un termo eso... que uso habitualmente, pero supoño que é castalanizado, e non sei que pode utilizarse no Pois pues no, bo, vamos, no a notar, vamos a notar, porque ademais, bueno, eh, que saibades que os primeiros días do ximnasio non dixerle, no sabía o que era. Coña mancuerna, claro. cual é? Cual é a mancuerna? cuerda. me fala? Sabe? Que sabe, sabe. Dimo, entonces, dimo un galego normativo, por favor. Entonces, estaba en Sabelo, estaba en sabelo. Dimo un galego normativo. Había sí, que non... hacer un designación Seral, porque aparte sí, hay muchísima gente sí, que vai ao a ese gente que vai pero hay muchísima sí. gente que va a Sí que hay moitas muita, muita, palabras que, sí. que, que valer. Imos a intentar hacer un examen de designación, y eh, ahí entonces hay que a grabar a externo signacio. estará sí. eh, En o gimnasios no se van moitos a decir ti esa digo cho eu, ti digo xoeu. No, no, a verdade é que no. Porque no sino no xa xente sei... te ten máis respeto, como está a xente cansa de sudar, tal, ai, no, no Ay, dame, dame, moita vergonza. Bueno, o sea, alégrame que a xente me conozca pola calle e todo eso, porque eso quer decir que lle gusta o meu traballo. Pero no xina o sea, daría, a ver, se si me ven falar alguén, non pasa nada. Alégrame igual, <laughs> pero como que me dá un pouco máis de vergonza, porque aparte é a cousa de, bueno, pensar que estás facendo algo mal, algún exercicio mal ou algo así, de repente que alguén te este mirando e eh, que veña aí, digo, buf, No, pero iso a todos, eh? cando non queres que ninguén se te ache, a ¿eh? estás facendo mal, ¿no? Bueno, pero sempre vou, porque, no, porque a ajudarse a mellorar. Ten que facer pesas mal. É moi perigoso. Sí, sí, sí. facer pesas mal é moi perigoso. Vou decir, que só sexa un exercicio simple como unha sentadilla, ¿no? mm. es decir, é perigoso sí. sí, sí, sí. sí Pode sí. provocar unha lesión. Por lo tanto, mira, quiero decir, Pedro, Toni siempre dice que hacemos mal. No, Toni eh, siempre dice que esto hacemos todo mal. <risa> <risa> y que todo fai todo ben. No no, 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 no se pode mellorar sempre, eso está todo claro. Se puede, <laughs> todo se pode mellorar. Estamos en unha semana especial outra vez. Era ante ou ante que nos coñeceramos nominados. Ante, ante que coñeceramos nominados e outra vez está aí, digo, che, outra vez Esther, este vez o mellor a mellor eh, nominada, a mellor comunicadora. Imagino que estarás moi contenta. Moi contenta e eh, e flipando porque xa, a ver, o ano pasado a ver, partimos da base de que isto todo que nos está pasando é moi forte, non? Entón, xa o ano pasado, bueno, o armar o drama cando salira nominada, bueno, non se pode decir nominada, eh, claro, candidata, outra, finalista. Esa é outra, outra palabra, claro <laughs> que Sí, sí, aquí está todo dicilo ben sempre, pero sempre se me cola aí algo. Mí está, pues, a mí tamén, candidata todos. <laughs> ou finalista. Exacto. É vale. eh, nada, que o ano pasado fora unha alegría, eh, emocionárame moitísimo xa na propia lectura dos, dos finalistas, eh, eh eu de verdade, que vos lo digo, capao no corazón que non contaba con levar ni sequera un mestre Mateo porque tiñamos dúas uh -huh. tiñamos o programa e eu como comunicadora non contaba con nada, porque digo, a ver, como vai ser xa chegar Entre, en En 2 anos, que daquela leva desde anos. Sí e eh deran deranme primeiro a min e dixen, "Bueno, pois pues xa está." E despois o programa e eu flipara. Eh e de verdade que onde foi unha lectura sin contar con nada, de verdade, porque que xa, xa xa chega, no. E outra vez, así que bueno, non, tanto eu como todo o equipo non podemos estar máis agradecidos, a verdade. Normal, ¿no? ten, ten que ser tamén un motivo de de todo o equipo, ¿no? Porque ás veces que a xente queda contigo, eh, pero Si, sí, no, eso sempre sempre o dicimos. Eh comezamos sendo un equipo de tres, eh eu presentando, bueno, é eh, tamén a parte creativa con Carlos Amado que o que é o director do programa e logo un pilar fundamental que é Rocío nosa linguista. Empezamos sendo eses, pero que agora temos como facemos tantas cousas, temos maús por todas partes que nos axudan, como moitísimas compañeras aí quen TVG, María, Nerea, Yaiza, eh Gabri, Cristian, un montón de xente que traballa nas redes sociais que que nos botan un amago que é maravilloso. E falamos do tema este das redes sociais, dos números tremendos que tiveron este de reproducións, este de digo tú de outra ideia, final Logo, do deporte ¿Vos pensáis en su inicio que quería funcionar también en redes sociales, sobre todo en un formato TikTok? Que es un formato. No puedo decir muy juvenil, pero casi que sí. Sí, ¿no? sí, puedo a ver, decirlo. moderno, por así decirlo, ¿no? Sí, pero, <laughs> sí, sí, tan moderno como, como quiera pedir, pero la... no votemos. La <laughs> miña selección empieza a ver gente, la miña selección, pero a muy bonito. No, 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 la niña ahora, ahora hay de todo. todo eh. Sí, adolescentes. Hay adolescentes. Que hay. Y que funcionen también, os digo, yo. ¿Ustedes algún motivo, alguna explicación? A ver, nosotros siempre decimos que no contábamos con tales cifras ni con tal alcance cuando comenzamos. Fue una idea para redes sociales. sociais, que daquela era Twitter, Facebook e pouco máis, mm. o que había fai tres anos, e, como vimos que empezou a funcionar tamén, e, dixemos, vale, pois agora hai TikTok, pois temos nos que meter no TikTok, temos que ir a onde está a xente, o sea, xa, bueno, aí Carlos que sempre ten a visión do éxito eu non entrei moi convencida, non moi convencida en TikTok porque como decides era unha rede máis de xente nova máis de bailes sí, e de cousas bailes. así Se había sobrinhas están todo o día facendo coreografías sí. pro TikTok, non? Claro, entón eu dixen, a ver, eu sinceramente eu creo que aquí non, non vai interesar o que facemos, pois non, pois a xente está a tope, e sobre todo o guai do TikTok é que mm, traspasamos todas as fronteiras porque temos máis audiencia de fora que de aquí. Sí, ves de os, de os comentarios hai moitísima xente do Brasil. De fora de España. Brasil, de fora de España sí. Temos sí. unhas cifras en Latinoamérica Portugal, que flipamos. Portugal, Latinoamérica, sí, eu fixo sí. menos comentarios e as preguntas, e hai un montón de, sí, de sí comentarios sí, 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 sí. de, Latinoamérica. É eh, como que... Eh, siempre que tamén reflexionamos sobre que nós mesmos temos uns prexuizos co galego, ás veces, é que fora que a xente que nos ve cun cariño inmenso, a xente que non ten ningún tipo de relación co galego nin con Galicia é que lle encanta o meu acento, que que quere aprender galego, en todo, é pues, é maravilloso, maravilloso. TikTok. Que que é maravilloso ver <laughs> ver ese Ese feedback que vos dan de sí, a audiencia. Sí, moitísimo, Porque moitísimo. Porque tamén valen para iso, ¿no? Sí, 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 hai que saber... Así... Ten a parte boa e a parte mala, hai que saberlas usar ben, e sempre, pues, que han comente desde o respeto. Pero, bueno, nós non nos queixamos que Tambén a maioría... Tambén que critica, non? Hai de todo sempre, pero non somos... Normalmente a xente que, que a conta do Digo eu ten moito respeto e moito cariño, así que non nos queixamos. A ver, Toni, que idea tiñas para aí? A ver, teño dúas. Pós va a un vídeo con Pedro Pablo, por exemplo, o director <laughs> do programa. <laughs> e que hai que retar a, a audiencia do digo Chueu, se hai un vídeo que supere os 2 millóns, é dicir, 1.800.000 chegaron, nos veña, vamos poñer 2 millóns. Sorteamos outras dúas camisetas. Eso bueno, encargo te... meu de sortear máis camisetas, así que 2 millóns dúas camisetas. Temos, Exactamente, 2 millóns dúas camisetas. Un vídeo máis antigo que supera esa cifra. Bueno, pero, pero, pero do, do, que, do, do, tem que ser un novo, non? Eu digo dos do 18 euros. Do 18 euros. Ah, do, para, vale, de... do, vale, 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 de vale, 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 sí. sí. Pois pues sorteamos máis camisetas. Temos que pedir feedback tamén a, a audiencia, que nos diga tamén que... Que palabras que porque, porque nos, cando buscamos temas, a reto de Maiseu, dicimos, esta semana, que lle podemos preguntar a Esther? Que lle podemos preguntar a Esther? É difícil, ás veces, tamén buscar, eh? É difícil, pero a xente ponolo fácil, porque nos moitos moi dos vídeos son respondendo a dúbidas da xente. Claro. Entón, é máis fácil. Así, traballamos todos traballamos en equipo. A... <laughs> é, é Pues nada, Ester, un placer que venieras con nós, Jose, a sogar o ataque un pouquiño, a, a ver a túa faceta deportiva, pouco a pouco mellor enganchamos este mundo do de deporte, quen sabe. Eh? Bueno, nada, eu pa diante con todo. Sí, sí, si se eches fútbol, si se eches baloncesto, Que máis te gustaría facer, Abel? Pff, pois non sei eh... Pff, nadar Nadar, natación, pues no, na, natación. Hai moitas palabras de natación Ofe. Que eu non sei como se din A que primeira que se me ven a cabeza, xa sabe Pedro Pablo Son sí. as corcheras de natación Non sí, teño ni idea. onde. idea Ni como se din as... Eh... Pues mira, imos facer un de natación imos ¿eh? preparar un, imos preparar un de natación E lembramos, Toni, que a xente pode Pois, concursar Para gañar esa sí, maravillosa xo... camisola Cortesía da Federación Galega de Baloncesto e da marca que vistas a Federación Galega de Baloncesto Amura. Pois pues veña, sorteámola en TikTok, en TikTok, en Instagram e <laughs> en Twitter. Eh, TikTok para todos nos, os, non temos. <laughs> non temos, <laughs> habrá que facelo. Non claro. temos que Non temos Facebook. Habrá que dar un paso adiante, que dar un paso adiante. A hora de facer unha, creo que é mellor TikTok. Eh? Sí, eh sí, digo, sí, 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 Antes que Facebook, agora Éxito sí. asegurado. Sí. Habrá sí. que facer unha, habrá que facer unha, habrá que facer unha, habrá que facer unha, habrá que facer que eu tamén a Federación Galega de Baloncesto que nomen ou que citen a un, un, amigo, a un que, amigo ou amiga, eh, despois sorteámoslo. <laughs> Hai que poñer un prazo, pero bueno, iso xo especificamos na, nas nosas redes, nas, sociais. Nas nosa redes sociais. Este un placer. Moitas grazas por estar con nosa contra ataque tamén. grazas a vos. <laughs>